Imos entón ca primeira pregunta. Sí. Antes da declaración do estado de alarma, andabas con algún proxecto entre mans? A ver, eu agora mesmo en tema de fotografía non estaba con nada entre mans, basicamente porque o meu traballo no que estaba agora actualmente non mo permitía demasiado. Entón a fotografía estaba como un pouco aparcada. Sí que estaba con temas de eventos deportivos. E bueno, agora pro verán pois tiña o mítico de algunha comunión, algún bautizo, sabes? Pero claro, fora diso non tiña ningún proxecto personal para comezar ou para facer. Non tiña nada en mente, vamos. Entón, digamos que os BBC, como os coñecedes na túa profesión, quedaron apartados a un lado con todo isto. Totalmente. Ok. De momento, sí, vamos, os que tiña, de momento, nada, non van adiante. Ok. Entón, dicías que tiñas a fotografía tiñas apartada. Agora mesmo estás dedicada ao rally, non? Quero entender. Sí, bueno, a min gustame moitísimo a fotografía deportiva, vale? Entón, empecé polo fútbol, sabes, fotografiando así como as categorías inferiores, tal. Cheguei a estar no Celta, independentemente do meu traballo no periódico, porque estive traballando nun periódico. Pero despois xa non seguín polo fútbol, non, por motivos non puiden seguir. Entón, pois, como tamén me gustan os rallies, as probas automobilísticas en xeral, pois, digamos que tirei un pouco por ese camiño, porque me molan e teño acceso a eles fácil. E, bueno, como teño certos contactos, pois logo tamén esas fotografías que eu fago nesas probas deportivas, pois tamén chas compran. Entón é unha forma de, pois, eso, de gañar algo de cartos, pois facendo o que che mola. Ok. Como afectaría todo isto se traemos de volta a Cristina fotógrafa? Este confinamento como afectaría o teu traballo? Pois afectou niso, en que me quedei sen eventos deportivos, sen as BBC, bueno, sen eses cartiños extra que pois podía gañar con esas fotografías. Entón, bueno. En canto a túa creatividade, como crees que afecta todo isto? Pois penso que estar... A ver, non é moito tempo porque de momento só levamos un mes, pero tendo en conta que probablemente en temas de eventos deportivos ou de calquer tipo de evento, vamos, que se poda fotografiar, creo que vai mermar demasiado a miña creatividade porque vai ser moito tempo sen coller a cámara para fotografiar. A ver, sí que podes facer outras cousas aquí na casa, pois eu que sei, retratos, paisaxe. A ver, paisaxe di que na miña casa non hai moito, pero a ver, a creatividade pode seguir manténdoa, claro que sí, pero sí que é certo que cando estás un certo tempo sen ir, pois eu que sei, a algún partido ou algún tal, pois sí que se perde un pouco. Eu polo menos no meu caso, que cóstame como arrancar, sabes? De dicir, ui, joder. Ok, agora imos ca pregunta unha pregunta un pouco máis seria. Que opinas do dito polo Ministerio de Cultura, perdón, acerca deste sector na actual crise producida polo COVID-19? Bueno, a ver, penso que a cultura nestes momentos de confinamento é moi importante. A ver, basicamente, porque senón o sea, que fas sen ela? Quero dicir, se lees un libro, iso é cultura, se fas fotografía, iso é cultura, se ves unha película é cultura, calquer cousa que fagas para entreterte, música, todo é cultura. Penso que é sumamente, totalmente necesario para sobrelevar esta situación. Entón, que nos relegaran a ese segundo plano é como que, non sei, non lle Entendo. atopo moito sentido, porque penso que é algo básico. Se non houvese nada disto, que faríamos da nosa vida? Con que mataríamos o tempo?